O Concello de Ribeira prepara unha serie de actos cos que conmemorar este 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora. Un dos máis significativos, como ven sendo habitual nestes últimos anos, terá lugar no propio Salón de Plenos, cun homenaxe ao colectivo das mulleres do mar. Creo que era unha eiva que o Concello debía solucionar e debía, pois, este ano dar visualizar o traballo na muller dentro do mundo do mar, non só aquela que vai como mariscadora, sino a cantidad de mulleres mariñeiras que siguen todavía e que non foron homenaxeadas por este Concello. Un acto no que tamén queremos reflexar o traballo, posto que hai un documental que fala das mulleres que traballan no mar, traballadores invisibles, en este caso da Costa da Morte, pero pensamos que era importante poñer ese documental porque lle ven para este acto. Outro dos actos programados terá lugar o día 28 deste mes de marzo, coa inauguración na Praza das Heroínas de Sálvora, a carón do novo mercado municipal, dunha escultura elaborada polo artista Fernando Yáñez, en memoria das vítimas da violencia de xénero. Vai a ser unha pirámide invertida que vai a estar pois petada ou enchida do que son zapatos vermellos, como pois mensaxe a todas aquela sociedade que todavía sigue vendo como moitas mulleres non só son maltratadas, sino que o pagan ca súa vida. E creo que aí tamén todos aqueles ciudadanos e ciudadanas de Ribeira que queran aportar dentro do que vai a ser esa pirámide, pois algún zapato vermello, pois benvidos van a ser para completar o que é unha escultura que ten un importante tamaño. O Concello programou tamén unha actividade escolar denominada Maxia pola Igualdade, a cargo de Fania Triana, que terá lugar o día 12 no Auditorio Municipal. E colaborará tamén con distintas asociacións e colectivos feministas na realización dun mural na Praza de España, unha actividade esta na que pretende implicar tamén os centros educativos do municipio.